Boas estresadas. Neste vídeo imos viaxar a Miranda, en Castroverde, provincia de Lugo. Para que vos situedes, vamos vos deixar unha mapiña por aquí ou por aquí, como sempre. En concreto, imos viaxar a febreiro de 1910, que é o momento no que nace a protagonista da nosa historia. Ela é Enriqueta Otero Blanco, ou como vai ser coñecida durante un tempo, María das Dores. Foi a terceira de 8 irmás, e a súa profesión foi a de mestra. Ata que comezou a Guerra Civil Española no ano 36, estivo impartindo clase en varios lugares, como en Vila García de Arousa. Ademais, Enriqueta era militante do Partido Comunista, incluso chegou a ser secretaria de Dolores Ibarruri, a pasionaria, bueno, a española, porque a galega xa sabemos que é ela. A Guerra Civil pillou na Madrid, lugar onde estivo hasta que rematou a guerra, donde ocupou postos como os de enfermeira nun hospital, foi miliciana de cultura e incluso estivo traballando nunha gardería de nenos e nenas de fillos de soldados. Incluso chegou a ser comandante. Ora sí, cando Madrid foi tomada polas tropas franquistas, Enriqueta foi metida no cárcere. Pero logrou fuxir hacia Galicia con outras reclusas. E aí é o momento no que vive como fuxitiva nos montes de Galicia, e cando comezan a coñecela como María das Dores, claro, o seu nome en clave. E viviu así ata febreiro de 1946, momento no que ela e varios dos seus compañeiros son capturados e metidos no cárcere. De feito, Enriqueta foi fortemente torturada e condeada a morte, pero gracias á intervención de algúns mestres e mestras, esta condena de morte cambiouse por pena de cárcere, dos que cumpreu 19 anos. A mediados dos anos 60, cando Enriqueta conseguiu sair do cárcere, o que intentou foi volver a poder exercer como mestra, evidentemente. De feito, reclamou no xulgado a súa praza, cousa que non conseguiu ata, ups, un ano antes de xubilarse. Este é o momento no que o carriño da pasionaria galega entra en escena. E non estamos falando nin dun carriño de xeados, nin dun carriño da compra. Ela sempre tivo as ideas moi claras. Pensaba que solamente ca educación se poderían eliminar as diferencias de clase e de xénero. E por iso, no ano 1978, funda a Asociación Cultural O Carriño, ou como lle gustaba la chamarlle, a Universidade Popular. Este carriño estaba inspirado nas misións pedagóxicas da Segunda República. Pero, sabedes o que son as misións pedagóxicas? Vámoslo explicar nun momentiño. Pois ben, as misións pedagóxicas foron unha iniciativa do goberno da Segunda República para alfabetizar as persoas que máis o necesitaban no territorio español, como podía ser o campesiñado, os obreros e as obreiras, os nenos e as nenas, e a poboación de xente que vivía en lugares moi afastados. Así que nos atopamos con escolas, museos e bibliotecas ambulantes que percorrían todo o territorio español. Dentro destas misións pedagóxicas, colaboraron de maneira voluntaria persoas como María Zambrano ou Federico García Lorca. Portando, o carriño de Enriqueta Otero era un espazo cheo de cultura, de reflexións e de discusións, moi afastado do que se coñecía a todo momento como educación, que era a memorización de datos. Este carriño podía atoparse no Paseo de Rosalía de Castro, en Lugo. De feito, se queredes ver unha imaxe do carriño, podedes atopala nun enlace que vos deixaremos abaixo do Consello da Cultura Galega. Como feminista, nos últimos anos participou en diferentes congresos, incluso chegando a criticar o Partido Comunista. O que sí lle quedou no tinteiro foi a creación dunha casa de mulleres en Miranda, o lugar onde naceu. E ata aquí a historia de María das Dores, a pasionaria galega, o Enriqueta Otero e o seu carriño. Esperamos que aprendesedes moito e vémonos para a próxima. ¡Chao!